Primeiro lugar, quero poner no vosso conocimiento que xa presentamos o recurso, como adiantamos na xuntanza cos socios. O día 18 presentamos un recurso donde argumentábamos o que xa adiantamos en numerosas ocasións, de que entendemos que a maneira en que se convocou a axuda non era a correcta e supuxo a confusión pola nosa parte. Non? Como sabedes, levamos desde que a Fundación de Deportes deixamos fora a convocatoria deste ano das axudas, tratando de investigar para argumentar a nosa posición, como non podía ser de outro xeito. En este sentido, vimos de recibir da Fundación as actas da convocatoria das axudas do ano pasado, na que, para a nosa sorpresa, entendemos que tamén porque o modo que se convocou, que é similar ao deste ano, é un modo confuso, hubo 10 clubs que quedaron fora da convocatoria en principio porque habían presentado a documentación fora de plazo. Que ven sendo o que ocorreu este ano co Arosa, non? Pero en esa ocasión a Fundación decidiu conceder a subvención igualmente. Inda que estaban a solicitude deses 10 clubs fora de plazo, concedeu a subvención. Que eso era o que nos argumentábamos de que nos parecía un trato discriminatorio para o Arosa. Tanto neste ano, ante unha, desde o noso punto de vista, máis que dudosa presentación fora de plazo da documentación para a convocatoria, deixouse fora das axudas ao Arosa. Entón, creo que vos tedes a vosa disposición a documentación que así o acredita. Creo que é claramente discriminatorio que o ano pasado a 10 clubs que presentaron a documentación fora de prazo se lle concedeu a subvención, como desde logo desde o Arosa creemos que se debería facer, porque non facelo traiciona o espírito da convocatoria da subvención para a práctica do deporte, pero en cambio neste ano, por contra, ao Arosa se denega a subvención. Despois quixera facer un pequeno hincapié na postura dos representantes da Fundación, dos representantes políticos. Non? No caso do PSOE, que ten na documentación tamén tendelas a nota de prensa que sacou para justificar a súa decisión, eles argumentaban que si votaban en contra do que a secretaria da Fundación informaba, que podían estar incurrindo, e leo textualmente, podría incurrir nun delito de prevaricación, vulnerando ademais os dereitos de todos os clubes solicitantes. Vale? Eu creo que queda demostrado que neste caso o PSOE e pola información que temos tamén o BNG votaron a favor de conceder as subvencións no ano, na convocatoria do 2013 e, en cambio, votaron en contra no ano 2014. Entonces, eu o que lle pediría, neste caso, porque teño aquí a nota de prensa que no seu momento mandou o PSOE, creo que os seus representantes deberían dimitir da Fundación, posto que, seguindo a súa propia argumentación, están incurrindo nun delito de prevaricación, evidentemente, según a súa argumentación. E, bueno, desde o Arosa, o que queremos é volver a recalcar que o sentido das subvencións é para que os rapaces practiquen deporte. Entón, débese convocar de forma clara a convocatoria e, segundo, débese axudar a todos os clubs na medida do posible para que presenten adecuadamente a documentación, porque o que todos podemos constatar é que ao final os chavales están xogando ao fútbol, ao baloncesto, ao rugby, nadando, e xogando ao axedrez. E iso é o verdadeiramente importante destes cartos que todos os vilagarciáns dedicamos aos chavales. Non? Por miña parte, nada máis, vamos pasar por presidente. Bueno, máis ou menos Félix xa vos expuxo todo, non creo que, claro. O que si eu quería tamén é, bueno, darlle as gracias, non, a presidenta da Fundación, Elena, non, por haber polo menos intentado, pois, que houbera un bo consenso ou que se levara a cabo, pois, que agora se non perdera a subvención. Non? Por eso, pois, darlle as gracias e tal. Bueno, eu tamén quería dicir que, bueno, pois que estamos aquí, que xa o dixo Félix, pero eu quería contemplar un poquiño máis claro, non? Os que estamos aquí no fútbol somos aficionados, altruistas, temos broncas nas casas seguramente da muller e da familia, non? Por moitas veces por perder máis tempo non dedicarlo a eles, non? En favor do club. Entonces, o que sí pediría desde aquí que nós o que queremos é de recibo é a subvención para os rapaces, non? Porque sobre todo cando nos dan unha subvención será porque a merecemos, porque senón non creo que nos la deran. E si é que a merecemos, pois olles, que fagan todo o motivo para que este club, pois, non a perda, ou calquer outro club, non? Que a teñemos. E o que si se trata que se cambie de directiva, se cambie de personas de un ano a outro, é que polo menos que traten de axudar, como fan outras administracións, non? En realidad, outras administracións axúdannos, chámannos, apóiannos en todo, e aquí parece que, bueno, pois que non hai tampouco ese apoio, non? Me refiero a nivel de que nos axuden cando hai que facer, pois, papeleiros ou cousas desas, non? A nós ou a calquera club. Entonces, eu creo que de recibo que tanto nós como calquera outro club que lle conceden unha subvención, pois que fagan o posible para que chegue ese club, que non é un error moitas veces de tempo ou de mal concepto ou de mala información ou que nós pois non entendemos ben, pois que se perda unha subvención, creo que nin é bo para Orosa nin para ningún grupo. Entonces, pois creo que cando hai subvencións deberían de ir para o club que lle pertenecen, porque creo que Orosa é un dos clubs de Villagarcía que está apostando pola base fuertemente, que está nas máximas categorías, e que xa non digo máis, pero deberíamos de ter todos máis, se cabe, non? A nivel económico. Bueno, creo que nada máis en este aspecto. Tens alguna pregunta? Sí, mira, cantos rapaces, canta xente en total, cantos socios tedes? Estamos alrededor dos 2000 socios. Sí, 2000 socios. Aproximadamente. Tiñamos. Refírome aos que practican deportes, non os Si, nós temos alrededor de 400 chavales e despois o primeiro equipo, non? En total, máis ou menos, O primeiro equipo son 18, máis ou menos non todos os 420 xogadores de fútbol. Canto pensades que perdedes económicamente? Canto estimades que sería a En subvención? principio, a subvención que nós temos estimada no presupuesto é ao redor dos 8.000 euros. E como vos vai a repercutir? Como pensades de non tela concedido, como vos vai a repercutir? Non o valoramos porque non estamos seguros que o Concello vai nos dar a subvención. Entonces, hasta agora non hemos valorado a perda deses 8.000 euros. O que é evidente que nun presupuesto de 265.000 euros que hemos aprobado na última xuntanza de socios, pois bueno, é unha cantidad máis ou menos significativa. Pero, repito, en ningún momento hemos contemplado non recibir esa subvención. Que prazo ten o Concello para responder ao recurso? Non sabe? Bueno, en principio el plazo para el recurso eran 30 días y hasta donde nosotros sabemos el Concello tiene que llevar a la próxima Junta de Gobierno y supongo que a partir de ahí ya notificarán. ¿Y habéis hablado con alguno de los otros clubes que están quedando sin subvención para hacer un frente común o algo? No, en principio no hemos hablado con ningún club, entre otras cosas porque nosotros defendemos la postura común del deporte. Nosotros creemos que a todos los clubes se les debe dar la subvención cuando están desarrollando una labor durante todo el año con todas sus bases, ¿no? Entonces, Bueno, ha habido gente que nos ha apoyado, pero no hemos buscado en ningún momento un frente común, porque realmente creemos que tenemos la razón al argumentar que la convocatoria tiene defectos de forma y, por supuesto, viendo además la documentación que la propia Fundación nos ha aportado, pues creo que es evidente que esto, la mejor manera de cerrar este tema es dando la subvención, puesto que hemos presentado toda la documentación en regla y punto. A ver, sé que la convocatoria tiene efectos de forma y no sé si el club se va a plantear formar parte del Consejo Rector o de representación de cara a cambiar algo. El Consejo Rector se renueva cada vez que hay elecciones municipales, según los estatutos, es decir, hasta las próximas municipales no se va a renovar el Consejo, ¿no?, por estatutos, ¿no? Mi punto de vista personal es que la Fundación no vale para gestionar el deporte de Villagarcía. Yo creo que es una estructura arcaica que, como hemos visto en otras muchas administraciones, todo este tipo de chiringuitos los han estado eliminando, primero porque no gestionan adecuadamente los recursos y porque son caras para la propia administración. Pero ese ya es un tema político en el que, como repito, es mi postura personal. Desde la postura de la Rosa, lo que queremos es que todos los clubes reciban el dinero por el que trabajan sin ningún tipo de ánimo de lucro durante todo el año y por lo que los chavales están jugando al fútbol. Si el recurso lo deniegan. Lo que es evidente, perdona, lo que es evidente que un consejo rector o una fundación no está bien representada si en ese consejo no hay un representante del baloncesto de Villagarcía o no hay un representante del fútbol de Villagarcía, que en su conjunto son los deportes que más fichas mueven y que más chavales tienen en las bases. Yo creo que algo se ha hecho mal, desde luego. Sin quitarle importancia que todos los demás clubes estén representados, por supuesto. No, te decía, si el recurso no va para adelante, tenéis pensado ir a otras Nosotros agotaremos todas las vías que nos permitan el derecho. Evidentemente, estamos limitados, pues, precisamente por el derecho administrativo, ¿no? Nosotros vamos a agotar todas las vías y, hombre, yo creo que con lo que hoy presentamos en esta rueda de prensa, con la documentación que presentamos en esta rueda de prensa, creo que no hay ningún argumento posible para que en Junta de Gobierno no se conceda la subvención. ¿Y sabéis si que os concedan a vosotros la subvención supone retirarse la parte proporcional a cada club que ha cobrado o que va a cobrar o sería una partida aparte? A ver, es que desconozco si el presupuesto se adjudicó, si la partida presupuestaria ya está repartida excluyendo a los que en teoría se quedaron fuera de plazo o no. Es un tema que lo desconocemos. Ahora, en la naturaleza de la propia subvención, es evidente que la Rosa ha presentado una documentación donde justifica la concesión de la subvención. Tampoco creemos que sea justo que se le quiten ese dinero a la Rosa para repartirlo con los demás clubes, ¿no? Cada club debe recibir el dinero que le corresponde y seguir. ¿Y hacéis alguna valoración respecto, porque las cantidades que vosotros no hayáis cobrado, conocéis, las tenéis, respecto al reparto de las cantidades? No nos corresponde hacer valoraciones de ese tipo.